Os bulos do Partido Popular. No capítulo de hoxe tocounos escoitar o de que se paga por ir ás manifestacións. Ben, as caixas de resistencia son unha ferramenta de loita sindical rexistrada documentalmente desde o século XIX. Podían abrir vostedes algún día un libro, pero claro, o Partido Popular é de máis de caixas B, é máis de caixas B que de caixas de resistencia. Entón están vostedes un pouco confundidos con este tema. Reunirse cosas traballadoras, que é algo que non fai a súa conselleira de Política Social, Igualdade e Covardía, que nin sequera en casos extremos como a situación de residencias de maiores que vimos en Amoeiro ou en Xinzo, nin sequera cando vai a Guardia Civil baixar a persiana dun centro do que é responsable a Xunta, se reúne esa señora coas traballadoras que ten o seu cargo, que son as máis precarizadas de toda a Xunta. Polo tanto, leccións de feminismo era xa o que nos cumpría ver, leccións agora do Partido Popular de organización laboral e sindical e solidariedade coa clase obreira. En fin.